Dar a coñecer as posibilidades que ofrece a Unión Europea á mocidade foi o obxectivo da xornada que hoxe acolleu a Deputación de Pontevedra. A Fundación Galicia Europa quere poñer a disposición de todos vós o coñecemento en aras a que melloredes a parte que ten de formación e de empregabilidade que vos pode reportar a Unión Europea. Preto de 70 profesionais do ensino, técnicos municipais e membros do tecido asociativo xuvenil da provincia participaron da xornada. Da man da Fundación Galicia Europea obtiveron unha visión completa dos programas e recursos da Unión dispoñibles para a formación, mobilidade e participación cidadá. Eu desexarvos que aproveitedes esta xornada, que vai a ser moi interesante, e que entre todos construíamos unha provincia extraordinaria e con moito futuro. Nesta xornada explicouse de xeito detallado o contido de programas como Corpo Europeo de Solidariedade, Discover EU, Semana Europea da Xuventude, EURES, Diálogo da Unión Europea coa Xuventude ou Mozos Xornalistas en Europa. Nos, a Diputación, estivemos recentemente, tanto o deputado Javier Tourís como eu, como personal desta casa en Bruselas, buscando todo vías de colaboración. Ali fomos de xeito presencial, pero que temos programas onde con fondos europeos teñen un verdadeiro impacto positivo na mocidade. Falamos do programa Erasmus+, que con 700.000 euros o que facemos é que estudantes de FP van a facer prácticas a diversos países da Unión Europea. Dende a Deputación xa adiantaron que haberá máis obradoiros deste tipo, coa organización de máis encontros e talleres específicos.